Por mar e por terra son numerosos os medios que seguen a procura de Xavier Hurtado e Miguel Cuán, desaparecidos hai xa 11 días mentres navegaban pola ría a bordo dun caiac. Onte intensificábase o operativo ao cumprirse o prazo de tempo no que hai maior posibilidade de que os corpos emerxan. E ao longo desta xornada, numerosas embarcacións volveron saír ao mar en busca dos mozos. Sigue a lancha de salvamento, estuvo toda a mañá no mar, a lancha de gardacostas leva desde a mañán e sigue no mar. Hai algún barco aquí do Son que sigue no mar, e agora temos programado, pois no grupo de armadores da Cofradía do Son vamos a salir un grupo de barcos daqui do Son, a parte de embarcacións de recreo que tamén se van a sumar. Tamén por terra son moitos os voluntarios que buscan incansablemente calquera indicio que lles permita devolver os corpos ás familias. Nos no mar, porque somos de mar, pero os de terra tamén están tanto por aquí, pola costa esta, como pola costa da Creba, pola parte da Creba, de Esteiro, todo por aí. A xente está mirando, estamos mirando todo, e penso que si salen, estamos buscando por eles e teñen que aparecer. A ver si temos a suerte e que aparezcan canto antes para que descansen as familias, descansen eles e tamén descansemos nós. Mañá volverán sumarse operativo barcos de noia que hoxe non saían por ser festivo na localidade. Dende a Confraría de Porto do Son teñen todas as esperanzas en que os corpos aparezan, polo que non deixarán de buscar ata que consigan dar descanso ás familias. Todos os que desapareceron aquí dentro da ría, incluso algún no Castro, en Queiruga, en Río Xieira, que as corrientes son máis fuertes, apareceron todos. Temos o caso do Paquito e máis do Sin Querer, pero bueno, aí xa as corrientes son de outra maneira, xa máis mar aberto, pero bueno, aquí apareceron todos, os que desapareceron todos e apareceron pois flotando, outros apareceron nunha playa. O sea que aquí temos as esperanzas de que aparezcan porque todos os que eu recorde aquí non hai ningún que non aparecera dentro da ría.